Onta á noite tiven un soño rarísimo. Andaba de compras polas melloriñas tendas de todo o mundo, cando de súpeto quería pagar. E descubro que no moedeiro non tiña un céntimo. Claro, mercara tantísimas cousas que xa non me quedaban cartos. Entón apareceu un policía e dixo: Esta lareta moito lle dá a lingua. Xa non sei nin o que está a contar. Os dos uniformes, os dos traxes. E digo eu, a ver, como vou coser co que aperta o dedal e co que pica a agulla? A ver se imos indo para a casa. É case a hora do té. Alfred, A ver, non me escoitas? Pregunteiche que cal mercaba, se a azul ou a verde. Non sei que che diga. Pois vasme perdoar, pero és moi pouco delicado. Con esta brisa que se está a levantar, víñame de perlas a chaqueta que merquei no soño. Desculpe, dona Xirafa. Quere bailar comigo? Bailar? Ai, non, imposible. É que eu non bailo. Ande, non chore. Xa atopará alguén que baile con vostede. Ninguén pode bailar comigo, porque estou soa e eu quería bailar con outras flores cando vai vento. Pois hoxe está de sorte, dona Flor. Vou agora mesmo chamar polos meus amigos e vimos axudarlle de contado. De verdade? Moitísimas grazas, és unha xirafa moi amable. Ben o sei, amable e elegante. Volvo agora mesmo. Ola, que tal? A ver, rapaces, vide todos comigo que isto é moi importante. Quero vos contar unha cousa abraiante que me acaba de pasar. Oi, xa me esqueceu. Vaia, xa non me acorda. Deixádeme pensar. Estaba con Alfred a contarlle un soño que tiven e... Ai, xa sei! Era para vos contar a vos o soño que tiven. Pois a cousa é que andaba de compras polas mellores tendas do mundo e cando fun pagar descubrín que non tiña un céntimo na carteira. Perdoa que te interrompa, Rita, pero de que raio estás a falar? Do meu soño? Que foi? Quérelo oír outra vez? Non quero. Cunha vez chégame e sóbrame, de verdade. Pensei que ías axudar a coitada da Flor que atopaches. Ai, claro, a Flor. Xa non me acordaba dela. Olga, temos que axudar a esa coitadiña Flor a mudar de sitio. Veña, vamos ao pé da Flor. Ola, que tal, dona Flor? E logo que lle pasa? Que ninguén baila comigo porque estou soa. E cando vai vento teño mágoa de que non haxa ninguén para bailar comigo. Atenda que lle explico o que imos facer. Trasplantámola para o sitio onde están as outras flores e así pode bailar con elas sempre que lle pete. Moitísimas grazas, sodes tan vos. É moi fácil. Cortamos a flor e poñémola coas outras. Non me podedes cortar. Se me cortades, morro en menos dun día. Tedes que sacarme daqui escavando fondo no chan, por debaixo de min, e con cuidado para non me romper as raíces. Non te preocupes, dona Flor. Eu hai moito tempo que son xardineiro e sei ben como se fai ese proceso. Olga, pásame unha pá, por favor. Non sei onde está. Pois para min que quedou onde os bambáns. Rita, fasme o favor de ir buscar a pá. Apa, sí, claro. Como se non tivese nada mellor que facer. Por favor, váialo, Rita. Non tardes nada. E nós quedamos aquí a lle facer compaña a dona Flor. Veña logo. Xa vou. A ver onde encontreu agora a pá. Deixádeme pensar. Creo que está debaixo do tobogán. Non, aquí non a está. A ver se vai estar nos bambáns. Pois tampouco. Que mala sorte. Ai, xa sei.
Ha de estar na caixa de area. Ben, atopeina por fin. Xa a teño. Estaba xusto onde pensaba que estaba. Veña, pois agora vou trasplantar a flor. Oi, diso nada. Quero a transplantar eu. É amiga miña. Pero, Rita, é moi complicado. E se o faz mal, a flor vai morrer. Non penso rifar contigo. Ou a transplanto eu ou a flor queda aquí para sempre. Milo, non te preocupes, seguro que Rita o fai o mellor que sabe. Vas ver como sae todo de maravilla. Está ben como que irades. Rita, ten moito cuidado. Tes que furar na terra moito por debaixo da flor. E acórdate de deixar espazo de abondo para non lle romperen as raíces. Tranquilo, que isto está chupado, chupadísimo. Amodiño, amodiño. Eu non quero nin mirar. Así, moi ben. E conseguino! Vistes que chupado? Genial! Agora tela que plantar cos outras flores. Con moito agarimo, Rita. Moitísimas grazas, amigos. Son a flor máis feliz do xardín.